Moción do PP para que o Concello leve a cabo a instalación de novos colectores de residuos no casco histórico, así como proceda ao ocultamento dos existentes. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Pois ben, como sabemos, a xestión dos residuos sólidos urbáns é unha competencia municipal e, evidentemente, con independencia da fórmula escollida polo Concello para facer a recollida destos residuos, pois a responsabilidade municipal é velar pola calidade e servicio do mesmo e garantizar que non se acumulen residuos durante varios días como ven ocorrendo nalgún momento. Observamos que non soamente os colectores de residuos nalgúns casos ofrecen unha pésima imaxe dende o punto de vista de limpeza, senón que tamén hai carencias en canto a puntos de recollida, concretamente no casco histórico, que fan que os veciños e veciñas teñan que desplazarse a outros lugares para depositar residuos como pode ser o papel, o cartón ou o vidro. Estas carencias, evidentemente, son coñecidas por todos, pero si é certo que os comerciantes hosteleiros do casco histórico, así como algúns veciños e veciñas, entre a que me inclúo eu, que son veciña do casco histórico, nos queixamos ou mostramos o noso malestar por ter que desplazarnos, evidentemente, e despois porque pensamos que é importante que o casco histórico, principalmente, que os colectores que non estén por aí estrados de calquera maneira, senón que a imaxe que mostre o noso casco histórico que evidentemente sexa a máis limpa e a máis estética posible. E evidentemente todos sabemos que isto ocorre, que non están limpos, que están nos sitios evidentemente onde poden estar ou onde hai, pero si é certo que creemos que se pode estudiar de alguna maneira unha fórmula que acondicione un pouco máis, como decíamos na anterior moción, o noso motor. Entón, tendo en conta todo isto, propoñemos os seguintes acordos: que o Goberno local leva a cabo as accións oportunas para condicionar non soamente todas aquelas áreas de contenedores que se encontren nunha situación deteriorada ou pouco hixiénica, senón que ademais se leva a cabo unha revisión daqueles que se encontran con deficiencias e reemplazalos. Que na zona do casco histórico se leva a cabo onde sexa necesario a instalación de puntos de recollida de papel, cartón e vidrio para dar así este servizo aos veciños e veciñas que veñen demandando dende fai tempo, e aproveitar a sustitución e colocación de novos colectores para ocultalos solicitando a axuda á Xunta de Galicia segundo a resolución do 19 de novembro de 2019 polo que se establecen as bases reguladoras para a concesión en réxime de concorrencia competitiva de subvencións a entidades locais para actuacións de mellora das infraestructuras turísticas no medio rural. Se anuncia a súa convocatoria para o ano 2020, que todavía está en prazo ata finais deste mes. E, por último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira na que delegue leve a bo fin estes acordos. Nada máis, gracias. Voceiro nacionalista. Gracias, señora alcaldesa. Nós temos manifestado en algún momento a nosa dúbida, incluso trouxemos algunha iniciativa ao pleno nese sentido, que o modelo dos colectores na vía pública sexa o máis acaído para o propio casco histórico, como aquí se di na moción, e temos proposto, xa digo, en algún momento un modelo máis ben inspirado no que chaman porta a porta, precisamente pola limitación de espazos para colocar todo tipo de colectores. Mais, o que se nos dixo na altura fora que o consorcio que facía era poñer colectores nas rúas e que era inviável calquera outro tipo de experiencia. Entón, nese sentido, sí que é certo que hai unha carencia prácticamente absoluta de todo tipo de recollida selectiva que non sexa orgánico e envases no casco histórico, e sí que é certo que isto obriga a veciños, entidades,
comercios, empresas e demais, pois a peregrinar, nomeadamente con determinado tipo de refugallos, papel ou vidro, a outros puntos. E que sí que é certo que hai outros sitios onde non ten moito xeito, pero incluso hai varios, estou pensando ahora mesmo a carón do cemiterio, que hai varios colectores de papel, non entendo moi ben para qué, pero bueno, sí que é certo que están ali. Entón sí que é certo que, bueno, igual movendo pezas se daba un servizo un pouco máis axeitado e para o demais, pois, supoño que se nos dirá máis unha vez que isto é cousa do consorcio e que haberá que llo dirán ao consorcio e demais. En todo caso, quero dicir, un problema que hai, que levános aí e que por máis recados que levan ao consorcio sigue aí. Entón, o noso voto vai ser favorable, como non pode ser de outro xeito. Máis nada. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Señora alcaldesa, ben, como sinala o Partido Popular na súa exposición de motivos, a xestión de residuos sólidos urbanos compete a Administración Municipal. E como ben é sabida por todos e todas, esta xestión é levada a cabo a través do Consorcio das Mariñas, xestión que é supervisada e controlada por este Concello, que traballa e vela porque esta xestión se cumpra da mellor maneira posible. E as accións realizadas por este organismo remítome, que tal e como recollen no seu informe anual non denotan que Betanzos sexa un lugar sucio, antixénico ou inhabitable, ou que non exista un mobiliario neste aspecto inadecuado. Somos conscientes de que todo é mellorable, pero o abandono é inexistente. Por exemplo, en canto á limpeza de contedores, durante o pasado ano 2018 foron lavados en todo Betanzos un total de 3.946 contedores e 616 recintos dos mesmos. Isto supón unha rotación de 3,6 veces o lavado do parque de contedores instalados na vía pública, tendo as cifras máis elevadas de limpeza dos últimos anos. En canto ao mantemento de contedores, durante o ano 2018 rexistráronse 82 operacións de mantemento nos mesmos na cidade de Betanzos, correspondendo un 2% a contedores queimados, un 65% a contedores rotos, un 17% a tapas rotas e un 16% a pequenas reparacións e outras operacións de mantemento. A maiores das reparacións foron repostos un total de 26 contedores, 2 contedores orgánicos de 360 litros, un contedor de 800 litros inorgánico, 3 contedores de carga lateral e 5 contedores de papel e outros 5 de vidro. En canto a cantidad de contedores, sinalar que en 2018 había instalados en Betanzos 1.089 contedores, 485 de materia inorgánica, 450 de materia orgánica, 72 de papel e 82 de vidro. Con estas cifras, os ratios de contedores instalados e a capacidade de depósito de residuos superan as recomendacións marcadas pola Xunta de Galicia, existindo recollida selectiva en todo o territorio, sen diferenciar zona urbana, semiurbana e rural. A maiores, no ano 2018, instaláronse dous novos puntos de recollida en lugares non existentes de Betanzos, un en Xanrozo e outro no Paseo Ramón Beade. No centro histórico, entendemos que o ratio de litros de contedorización é bastante alto atendendo ao cociente de habitantes e establecementos, habendo unha illa de contenedores prácticamente en cada cruzamento. É certo que existe algunha solicitude que non foi posible atender polas rúas que están sen saída ou onde non se pode colocar máis colectores debido ás dificultades de acceso, recolléndose na actualidade no centro de Betanzos con 2 pequenos camións satélites. Pero no que hai zonas polas cales non se pode acceder nin manobrar e, polo tanto, nin realizar operacións de baleirado. En relación ao papel cartón e vidro, non hai camións pequenos que realicen este tipo de servizo, necesitándose guindastres para o baleirado dos contenedores e, ademais, do seu peso, unhas 30 toneladas que excede o máximo a soportar polo firme do casco. Comprendemos a dificultade da recollida no centro histórico e, precisamente por isto, están a implementarse servizos complementarios como a recollida porta a porta do cartón comercial e no seu día repartirse nun programa de colaboración entre o Consorcio e Ecovidro, pequenos cubos con rodas
e un sistema automatizado de baleirado que permita chegar o vidro ao contenedor máis próximo con comodidade. Vidro que mesmo se pode botar nos colectores de inorgánico, tal e como saben os veciños e veciñas, porque a reciclaxe en planta está máis que garantida. Non obstante, estamos abertos a plantexar esta cuestión ao Consorcio para que avalíe se é posible a melloría deste servizo no centro histórico. Nada máis sinalar que este Concello, que primeiramente que votaremos favorablemente porque entendemos que desde o Goberno se está a traballar día a día en solventar estas problemáticas. Nada máis. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. É certo que as rúas son as que son e que as dificultades de mobilidade pois para este tipo de camións de recollida do lixo pois evidentemente é complexo, pero non sei como fan en outras cidades históricas, en outros cascos históricos, evidentemente pois adaptar os colectores pois de menor tamaño para que poidan os camións de menor tamaño poder recollelos. De eso de que todos os veciños e as veciñas saben que poden botar o vidrio no inorgánico, eu teño as miñas dúbidas. Falo porque boto o lixo todos os días no casco histórico e coincido tamén con veciños. Entón, en fin, invito a que dé un paseo cando a xente bota o lixo para que poida ver pois o que fan os veciños e evidentemente non nos podemos culpar, é dicir, porque hai unhos colectores para papel, outros para vidro, outros para plásticos e outros para residuos orgánicos. Cada un ten un color e a xente evidentemente será o que ten identificado. Entón, eu agradezco que nos explicara todas as limpezas e as sustitucións de contenedores, pero evidentemente o noso requerimento é outro porque así nos los trasladan non só os veciños, sino os hosteleiros e os comerciantes. E tamén unha das propostas evidentemente era mellorar a imaxe estética desos contenedores aos que non se fixo referencia. Eu quero agradecer igualmente pois o voto favorable das dúas formacións e nada máis e moitas gracias. Voceiro nacionalista. Nada que engadir. Voceiro do Grupo de Goberno. Simplemente decirle a portavoz do Partido Popular que non vou a facer garda diante dos colectores do casco histórico, pero simplemente informo que este vidro se pode colocar perfectamente en todos aqueles colectores que recollen inorgánico a modo de información. O Consorcio, eu creo que xa fixo reiteradamente campañas con ese tipo de información, non sei explícitamente se recolle esa cuestión, pero o que está claro é que este traballo de reciclaxe e de separación realízase na planta, e nada máis. Enténdese a moción aprobada por unanimidade. Señor secretario, punto seguinte.